Baixo o lema Embellecer, decidir, vivir, a Asociación Amenceras Pace conmemora este ano o Día Mundial da Parálise Cerebral. As persoas con parálise cerebral, de acordo aos estudios que se publican en relación á vellez, embellecen a partir dos 35 anos. E, polo tanto, inda que todos nós podemos velas como xente xoven, en realidade xa están en pleno proceso de embellecemento. Hoxe fixérono dende a súa nova vivenda residencial. O equipamento sitúase no centro sur da cidade de Pontevedra, dando resposta a unha das demandas históricas do colectivo, ofrecer atención aos usuarios na totalidade do seu ciclo vital. Os coidadores coidan durante toda a súa vida, precisan moitos deles descansar, algúns deles teñen situacións moi complexas que fan difícil ou prácticamente imposible facer o coidado no domicilio e, por tanto, ter este recurso é fundamental para as súas vidas. Estamos dando unha salida ás persoas que non poden ser porque os seus pais son moi vellos, porque están nunha situación de maior deterioro, que necesitan un acompañamento ás 24 horas, non? Por lo tanto, isto é un paso adiante importante. Este equipamento supón un respiro para as familias que centran a preocupación no relevo dos coidados. Para moitos usuarios supón unha ferramenta imprescindible para desenvolverse con independencia, garantindolles o tempo a atención que precisan. Muy bien, esto me ayuda a ser independiente y más libre. Yo para venir aquí tenía que ir a una residencia en Lugo. Hombre, así veo a los amigos antiguos, compañeros, y más cerca de mi madre y estar más cerca del pueblo para salir al café. Dende setembro acolle 11 persoas usuarias. Inicialmente o centro conta con 32 prazas, aínda que a intención do colectivo é valorar se o espazo é suficiente. De aquí a finais de ano iránse incorporando novos habitantes a esta residencia no marco dun concerto coa Xunta. O custe dunha plaza é moi elevado para poder pagar de maneira privada. A verdade é que precisan de apoios durante todo o día. Require de moito persoal, moitos deles teñen patoloxía sanitaria asociada, e iso fai que se necesiten moitos recursos e polo tanto, se non son públicas, son de difícil acceso. O acto desta mañá completouse cunha visita á residencia. O Concello de Pontevedra investiu 1,5 millóns de euros para adaptar 2 plantas do centro sur para acoller estas instalacións, que agora xestiona Amenceras Pace.